No verán de 1992, Lugo viviu a súa adaptación da Cincenta. Como no conto, un equipo humilde calzou un ascenso, pero que non contaba. Superou na liguiña o Elxe, o Extremadura, nun polémico último partido, o San Andreu. O Lugo prácticamente dentro da área. Alobay, remate de cabeza, gol! Aquel partido acabou con festa galega e con altercados. Os xogadores do San Andreu pegaron de o árbitro e toparon coa policía. Un ascenso de coraxe. En xogo histórico viaxe o 28 de xuño de 1992, o día no que o Lugo acariñou por primeira vez a segunda división. Ola, que tal? Saúdos e benvidos a unha nova edición do En Xogo Histórico, un En Xogo Histórico que neste caso viaxa to ano 1992, mes de xuño, finais dese mes, cando se produce un histórico ascenso de quen? Do Clube Deportivo Lugo, por primeira vez na súa historia, a segunda división do fútbol español. Foi nun partido que tivo de todo, intensísimo e que acabou afortunadamente para os intereses do Lugo nunha gran festa, despois de que nesta xogada que estamos a ver, Alvite lograra o gol que valeu un ascenso nada máis e nada menos que a categoría de plata do fútbol español para un equipo moi modesto daquela e que se atopaba na categoría de plata do fútbol español, na segunda división. Foi un partido no que se viviu unha gran festa ao final, pero no que tamén houbo incidentes, moita polémica e que acabou con imaxes moi desagradables. Con Japón-Sevilla, o colexiado do partido, que dicía isto ao final. Incluso hablaban de robo. ¿Perdón? Digo que los jugadores de San Andreu se quejaban del arbitraje e incluso hablaban de robo. Bueno, es una opinión muy de ellos. Yo no me voy a entrar en polémica. Yo simplemente me he limitado a arbitrar el partido y a pitar lo que he visto. Esas eran as declaracións do árbitro do partido, un dos protagonistas daquele encontro non único, ni moito menos, nin o principal. Cales foron os principais? Pois aqueles protagonistas do Clube Deportivo Lugo que conseguiron unha fazaña espectacular. Parte deles están aquí hoxe connosco aquí no plató da Televisión de Galicia. Por exemplo, o seu adestrador, don Xolio Díaz, que tal? Moi boas. Boas tardes. E benvido en Xogo Histórico. Moitas gracias. Temos tamén a Alvite, autor daquele histórico gol. Moi boas. Hola, boas tardes. Un dos míticos daquel equipo, Carolo, que tal? Como estamos? Hola, moi boas tardes, ben, aquí ben. Temos representación do parte técnica, da defensa, da dianteira, máis defensas. Modesto, que tal? Que tal? Boas tardes, gracias por estar aquí entre amigos. Benvido tamén a este Xogo Histórico. E temos connosco un compañero desta casa, narrador daquel partido, don Perfecto Sanjeao, que tal? Hola, que tal? Boas tardes. Benvido tamén a esta casa, tú, a Televisión de Galicia. Vai lembrar connosco tamén Perfecto Sanjeao, que foi aquel partido, un partido que supoño que estará grabado na memoria de todos. Xulio Díaz, por exemplo, bueno, lembrarás aquilo como unha auténtica fazaña, que é o que foi. A verdade é que sí. Pasa que viñamos do ano anterior de haber fracasado no intento e eu creo que esta vez tivemos máis oxíxeno porque nos clasificamos con moito tempo e gracias ao traballo de Luis Castro, que era o médico naquel momento, despois foi presidente, e de Gabino, pois fixemos que estes xogadores, dos que están aquí, máis os que fixeron esa hazaña, pois chegáramos en plenitud, tanto física como mentalmente, non? E a partir de aí, pois, con un poquinho de suerte, porque se non hai esa parte... Contaches cun aliado inesperado na parte goleadora, porque aí chegaba esa fase de ascenso un Alvite que mira por onde adicouse a meter goles, entre eles o de ascenso, Alvite. Como lembras? Sí, bueno, realmente pues, foi un gol que nese momento non te das cuenta do que representa e nin sabes expresar nese momento pues, a alegría que sintes, ¿no? Quedas como un pouco en branco, así, pero bueno,
moi contento porque ao final pues, serviu para que lograr ese ascenso tan importante. Eu quería dicir unha cousa, Óscar, mira, entre nós, entre o vestuario, sabemos que Carol era o animador. Sí, sí, sí. Albite, un tío frío. Poña a cordura. Frío. Si poñemos outra vez as imaxes, é dicir, me dá a sensación de que poucas veces vin Albite emocionado. Non te preocupes que veremos despois. De verdad. Antes estamos máis co festeiro, con Carolo. Carolo, ti que lembras daquelo? Home, a verdade que foi unha alegría inmensa. Nós disfrutábamos xogando, entrenando. Logo, claro, vían os resultados. A medida que íamos indo para diante, pues, tiñamos opcións, hasta que chegamos ao final, como día Albite, pues, bueno, pues sí é certo que nos foi un poquinho de sorpresa, pero foi un traballo enorme de todos e para mí foi moi meritorio. Mira, aparte de ver estas imaxes e dicirte que estás absolutamente igual que entón, tiveches sorte aí de non caer, porque aquelo non é que fose un sitio demasiado para ponerse a saltar, Sí, a verdade que o de caer era un arte que tiña, si é certo. Tiña todo ben controlado, neste caso, pues, bueno, si era un sitio complicado, pero que alegría que tiña. Si é certo que estaba un poquinho exagerado de alegría tamén, porque non nos deron agua, só nos daban champán. Non me digas que ti pedías agua. Non me creo que pedías agua. Si nese momento, dices, non, traedeme auga. Pero ao mesmo tempo, recordo que tiña tanta sede, non había outra cousa. Claro, ao final tamén se sube un poquinho, pero bueno, a alegría era enorme, pasámoslo fenomenal. Titulares indiscutibles, Albite, Carolo, tamén Modesto. Que lembras ti daquel partido? Que tes na mente? Home, daquel partido, o que teño é a última xogada, que eles tiveron unha oportunidade enorme de cambiar o resultado, e fallaron, e logo... Estamos a ver o que foi esa ocasión na que ti estás a falar. Minuto 89 de partido. Fallou este. Errou unha completamente. Entonces non ten moito de que falar o San Andreu porque esta vez o que falar o que erraron. É que realmente, claro, o San Andreu fixouse moitísimo de actuación arbitral, pero aquí o que fai Azcona, perfecto, narrador do partido, ti lembrabas esa xogada? Esa ocasión ao final do noto, xa te aviso que dos moitos enxogos históricos que estamos a facer é moi frecuente que os que ven e di, anda, pero pasou eso nese partido, pois aquí tamén pode pasar con esa xogada, non? Que moita xente non se acorda. É que nese momento, a falta de nada que foi nos últimos minutos do partido, non? Pesaba máis o reloxo que o que estaba pasando no campo. Eu claro que desto non me acordo, desto que acabamos de ver non me acordo. Como outras xogadas que na segunda parte tuveron aproximacións moi importantes o San Andreu. Entón, pues, no, é que non me lembro desta xogada. Agora estou na mirando e dice, bueno, vai a patada lle deu o aire afortunadamente, porque nos tiraría, nos chafaría toda a alegría, toda a ledicia, non? Pero moitas veces tamén destes partidos tan intensos que acaban con festa normalmente, bueno, pues o que queda pues, é esa imaxe da alegría de todos. E o que imos facer, despois veremos condensado que foi o partido, pero queremos situar como se chegaba a este encontro, non? Porque estamos a falar dunha fase de ascenso que daqueles anos se disputaba por sistema de liguilla. 4 equipos non é como agora, que había eliminatorios. Entón hai que explicar un pouco o que foi a trayectoria nesta liguiña, unha primeira xornada na que o Lugo recibía o Elxe no Anxo Carro. Un Elxe que, bueno, nese momento parecía moito máis equipo que o Lugo, con máis historia, pero, bueno, o Lugo foi quen de gañar este encontro con ese gol de Vicente Celei. Bueno, o Elche xunto co San Andreu eran os equipos a batir. E, digamos, os chacaritas éramos nós e o Extremadura, así honestamente, non? Era presidente, con eso, Kelme, o famoso Kelme, e, bueno, a verdad que a priori dixemos non é nosa tampouco esta. Moi complicado. Sí. Na segunda xornada perdechedes en Extremadura 3-1. Marca o primeiro gol do Extremadura, por certo, o galego Manuel. Estivo tantos anos xogando ali, despois de marchar do Deportivo. Non sei que lembrades daquel partido, se saiche desde ali como... No, a Cerrona que nos fixeron, o partido fixeron ás 10:30 da noite. Boa hora para xogar. Sí, a nos apenas nos deixaron dormir, porque viñeron a facer ruido. Viaxamos de noite. Acórdame que salimos de noite. Claro. Chegamos para pola mañán para dormir, descansamos pola mañán, pola tarde entrenamos, e se non recordo mal, creo que tamén acortaran a líneas de campo, estreitaron un pouco e a erva. A erva moi alta. Claro, estamos a ver que sí, que xogar aí debía ser complicado. E facía un calor. Bueno, aquí hai un penalti... Un mareo. Carolo, que pasou? Un mareo. Bueno,
A veteranía é unha virtud, para mí é unha virtud. Sí, sempre o digo, é unha virtud que tes para que che faga un penalti. Eu en ningún momento me tiraba para engañar ao árbitro, se non sabía que se chegaba xustiño a ese balón e se veía que ven defensa, ven contrario, pamba, iba a golpear, pero en ningún momento era engano ao árbitro. Bueno, pois o caso que o partido terminou con ese 3-1 e a seguinte xornada disputábase no Anxo Carro o partido no que o Extremadura visitaba o Lugo, que terminou cun 2-0. Os goles de Carolo de Montoto de cabeza, neste caso. Carolo de cabeza. Sí, pero tamén lle dixemos ali a algún do equipo de Extremadura, porque quedamos moi quemados. Sí. Entón, tan pronto chegamos, dixenlle a cabo que puxera todo, bueno, que puxera os bomberos de Galicia, se facía falta. Ese día... E se facía falta meter 5 goles, metíamos 5 goles. Lembro como fora ahora mismo. O sea, o equipo estaba tan enchufado antes, o sea, facía tempo que non vía un equipo igual. Se fixera falta meter 5, metíamos 5. Hai hubo ocasións claras para Carolo, casi gol. De todas formas, na fase na liguilla, o primeiro partido, o empezar ganando, ganar o Elche, eu creo que ese foi... Sí. E despois no partido no que xogades, non en Elxe, en Murcia, porque o Elxe tiña clausurado o seu campo, hai un golazo de Albite que quero que presten atención que vai vir enseguida. Primeiro marca o Elxe e despois vai empatar o Lugo por medio de Albite cun gol que despois sería decisivo porque valeu un punto moi importante, un gol que vai chegar aí. A ver, Albite, como metes ese gol? Sí, a verdade que... Man involuntario, ¿no? Sí. Maradona. É curioso porque o pobre árbitro queda aí, non sabe moi ben que dicir, bueno, finalmente dá o Pero gol. bueno, vese claro que nós non o dudamos en ningún momento. Nada, era gol. Temos que dicir que aquí unha xogada, un penalti clarísimo que me fixeron a min. Non sei se Sí, recordades. é verdade. Non dixeron nada. Pero sin embargo, un penalti clarísimo. E chegamos a semana anterior ao encontro decisivo, partido en San Andreu, con Steve Archibald, por certo, xogador do Barcelona daquela, moi amigo de Calderé, que acudiu a ver o partido, pero xogador do Barcelona noutros anos, daquela non, e que acudiu a ver o partido en San Andreu que conseguía marcar primeiro, pero despois ia chegar, neste caso sí que foi un auténtico golazo, vaya cabezazo aí Albite, para empatar, tremendo. Hai que dicir que neste partido estabades un pouco todos de acordo, o San Andreu foi superior, librachedes da derrota por pouco, porque nos últimos minutos Azcona, a que enviamos antes cerrar ese gol despois no Anxo Carro, tiña esa clarísima ocasión entre Domínguez e o Longueiro. Sí. Pois aí probablemente estivo a chave de todo isto. Eles ascendían. Vamos, este equipo, Gaspar, quería lanzalo polo... O Español estaba en segunda, coincidía. Entón, o tema do Periquito e tal, querían colocar o San Andrés como segundo equipo de Cataluña, para entendernos. Mira como estaba a clasificación despois dese resultado, Xulio, perdón. Como ti decías ben modesto, se o San Andreu marcara ese gol, estaría extendido. Non teñen queixa nada. Entón, a última xornada ian xogarse os partidos Elxe Extremadura, co Elxe en principio sen xogarse nada, este en principio, bueno, pues ya sabemos como é, e Lugo San Andreu no Anxo Carro. Que tiña que pasar? Pois algo tan sinxelo como que foi o que pasou, que gañara o Lugo e que non fixera o propio o Extremadura no partido de Elxe. A verdade é que presentábase a cousa complicada. Non sei que pensabades antes da disputa desa última xornada. Eses eran os retos que tiñamos nós. Canto máis complicado, máis... Non nos preocupábamos de puntos, de nós xogar, correr e disfrutar. Presión ninguna. Disfrutábamos. É que non estábamos pendentes deso. Me lembro dun detalle de algún xogador, non sei, Carolo, se ti mismo ou outro, que antes do partido, a clásica pregunta, non? Así, hola, que tal, que? Como estades? E dice, nós a ganar, e o demais nos importa un huevo. Así, pero ese era realmente nos tiñanos a expresado polo propio habíamos feito, quer decir que Home, estabades tan relaxados que ata gastabades bromas así de dugoso gusto, por exemplo, a Domínguez. Eu quero que expliquedes esa broma a Domínguez. Bueno, a broma de Domínguez, eu que tiña moita relación así con ele, sempre nos andábamos metendo, entón sempre Carolo tamén que era moi bromista. Entón, cando viaxamos a Barcelona, decidimos, xunto con Xulio, de facerlle unha entrevista porque ele era moi como che diría así, moi egocéntrico no sentido de que ele era moi importante, era porteiro en San Andreu foi no que entonces de acordo co do hotel estábamos cenando
e entonces chama o do hotel, salgo do teléfono, entonces, bueno, fago ali un pouco paripé, digo, e veño que estaba sentado comigo na mesa, digo, Domínguez, é para ti que che queren en entrevista. Entonces, bueno, pues o do hotel tiña acento catalán, empezou, tiña as preguntas que lle había feito preparadas aquí entre Xulio Díaz e ao final preguntáballe se mañán iba a salir cos grilletes debaixo da portería. Eso só lo sabes se xogabas, se tuveras no equipo. Entonces, claro, despois todo o mundo nos empezamos un pouco a rir e tal, e estaba a ver así un pouco desconfiado. Entón, nese momento faltaba un corresponsal do Progreso, Cordido, Manolo Cordido, que había ido a visitar un familiar, bueno. Entonces el pensou que había sido Manolo Cordido e tal, e depois outro día pola mañán, pois casi un problema. Pagou unha Manolo Cordido. Esa temporada Domi casi parou todos os partidos, todos os penaltis que nos tiraron, casi todos. Parar a 7, convertíase nun especialista. Era increíble. Non salía de baixo, salvo que lle dixera algo Carolo, pero parou casi todos. Era un porteiro de baixo da portería. Sobre todo as salir primeiras... nada. Bueno, pero tiña reflexos. No, sí, un fenómeno. A broma dos entrenamentos era agarrarme cunha corda á rede e salir Despois, bueno, pero bueno, encaixaba. Bueno, pois situado que eran esos momentos previos ao partido, non? Xa saben como chegaba a cousa. Partido no Anxo Carro, Lugo-San Andreu, se o Lugo gaña e o Extremadura non consegue vencer ante o Elxe, pois o Lugo lograba o ascenso. Así que a partir de agora imos ver de xeito condensado o que foi o partido e iremos comentando tamén cousas. Nalgún momento respetaremos o que foi esa narración original dun dos presentes aquí, de Perfecto Sanjeao, que naquel caso estaba narrando el partido con outro compañeiro daqueles anos da Televisión de Galicia, con Tino Varela, que se atopaba a pé de campo. Así que imos ver e escoitar o que foi este gran día que acabou sendo unha festa para o Clube Deportivo. Que sí, prácticamente cheo. Imos, como digo, a ras do terreo de xogo. Aí está o noso compañeiro Tino Varela, me imagino que con algún protagonista, como pode ser seguramente o presidente do clube, Xosé Núñez. Con Xosé Núñez estamos nestes momentos e vamos preguntarle como ve o ambiente previo a este partido. Hombre, o ambiente en principio vexo fenomenal. É o ambiente que debe de haber no momento como este para apoiar o deporte de Lugo. Na directiva non hai dúbida sobre o posible ascenso. Hombre, na directiva somos moi optimistas, por lo tanto, eu creo que vamos a conseguirlo e non hai ninguna dúda. Para un directivo, que se pode pensar cando se fala de maleténs viaxeiros como que puido marchar tanto de Son Andrés como do Lugo, precisamente os dous que xogan hoxe cara a Elche para primar un pouco ao equipo ilicitano? Bueno, nos directivos nese tema non entramos. Eu quero ascender solamente con meros deportivos. Imos a darlle as aliñacións para coller os protagonistas no momento de saltar ao terreo de xogo deste decisivo partido da liguiña de ascenso. Empezamos polo conxunto catalán, polo San Andreu, que inicialmente o seu adestrador Jordi Gonzalo pon o número 1 a porta a Abadal, o número 2 que leva Delmas, o día 3 Díaz, número 4 Hans, que é o capitán, número 5 Puncho, número 6 Geni, o 7 que leva Rueda, o 8 Carol Deré, número 9 Azcona, número 10 Glaría e co número 11 Alex. Imos co conxunto local. Por parte de Xulio Díaz, Clube Deportivo Lugo, a liña inicialmente a Domínguez na porta, o número 2 Cacharrón, número 3 Albite, que fala de capitán, número 4 Miguel, número 5 Modesto, o 6 José Ángel, o número 7 Jorge, número 8 Montoto, número 9 Carolo, número 10 José e número 11 Miguel Ángel. Empeza o partido, a pelota que se pon en marcha, sorto conxunto galego. Jogou aí José Ángel, cara a parte esquerda, lanzamento do capitán Albite. Primeiro toque de cabeza, que tocou José, atención, hai posición de fora de xogo. E a xogada invalidada dese home Carolo. E os primeiros berros da afición de Lugo o seu equipo. Como ten que ser. Bueno, como lembrades estes minutos primeiros do supoño que con nervios, non? Xa veíamos aí no banco, os xogadores tamén, este tipo de situacións, aínda que claro, non había presión, non? Decía Desperón. De verdade, é dicir, eu polo menos no tempo que estuve co Lugo eu nunca notei ningos xogadores, o sea, eu creo que o feito de a maioría deles ter o cocido amarrado ao marxen do fútbol, etcétera, e sobre todo ter un equipo tan traballador, repito, tan traballador,
Imos volver para ver que pasaba no partido. Estamos no minuto 5, primeiros 5 minutos, como ven, tanteo. A presión tanto de un conxunto como do outro, máis preocupados nestes minutos iniciais de que o equipo contrario non domine, que o equipo contrario non mande. E iso xa se sabe de que ao tratar de facer máis que de facer, pois perxudica un pouco o espectáculo, pero é moi normal. Atención a este Clube Deportivo Lugo, ataque, prepara o tiro, lanzamento, gol, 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 gol. Lanzamento de Jorge, gol do Clube Deportivo Lugo. Petou na defensa este home número 7, minuto 5, 40 segundos, acaba de adiantar o Clube Deportivo Lugo. Julius, momentos inmellorables. Fenomenal, venga. Aí teñen vostedes a repetición, a Badal que non puido facer nada, e decía Julio Díaz, fenomenal, claro que sí. Vexan como despaciño, chorando entrou esa pelota, pero entrou, que é o importante. Disputábanse aquí no plató a autoría do inicio da xogada, Modesto. Claramente tú. Empezaba o Modesto na defensa. Non había ningún desplazamento en largo tocando, como interior. Pase decisivo, efectivamente. A Montoto. A verdade é que está moi ben a xogada, eh? Sí, bonito gol. Para que digan logo que non Sí, que non tocaba. Que se que non se daba o fútbol. Supoño que ese gol soltaría ainda máis os nervios, non? Hombre, sí. Ou non, ou igual chegaba ao objetivo. Hombre, realmente empezar ganando daba a entender de que realmente pues, podíanlo creer porque tiñanos posibilidades de... Era un equipo que competía, un equipo que mira, competía. Mira, porque esta era unha xogada roja directa, debería ser. E o primeiro cartón a Calderé, que despois é expulsado logo da acción do penalti non pitado, pero claro, que isto podía ser cartón vermello. Hoxe en día sería cartón. Sería clarísimo. Bueno, hoxe en día pois, tamén era. Pois imos volver para ver aquela xogada tan lembrada daquel partido. Isto propicia prácticamente o saque de banda, pero non desde o mesmo sitio, senón desde moitos metros máis adiante. Atención a Rueda, xogada perigosa, Calderé. E atención porque, aparte de que os xogadores lle pedían penalti, hai cartón a Calderé vermello. Sí, cartón vermello pola segunda protesta de Calderé, que neste caso a veteranía do ex-xogador barcelonista de pouco ou de algo malo lle serviu en prol do seu equipo. 20 minutos. Aí teñen tirado no chan. A verdade é que non sabemos, esperamos unha repetición a ver se aclaramos un pouquinho, porque deu unha impresión de que Calderé errou no lanzamento coa perna esquerda. E despois, cando quiso reaccionar, se era moi tarde. Imos ver en que quedan as protestas, está o árbitro tomando nota. Aí temos a repetición, atención. Toca Rueda. Quiso tocar de tacón cara atrás. A entrada desde logo foi por atrás, vexan vostedes, vexan como tocou coa perna esquerda Calderé. Non rematou con forza prácticamente outra nova toma. Mais que tirar a porta, controlou o balón e despois sí, no contacto do xogador de Lugo por atrás, Calderé que cae. A ver, aquí empeza a xente a inclinarse por piscinazo de Calderé, perfecto. Bueno, tiña moitas dúbidas e sigo tendo dúbidas porque o que si noto é que o home que fixo o penalti non era defensa, obviamente. Entonces aí se me queda unha dúbida importante. E outra foi de que Calderé, coa veteranía que ten, pois non sei que quixo parar tendo a portería Baleira que pode matar o gol de primeiro toque. Entonces aí é onde me entra a min a dúbida. Ahora, eu sei que se o árbitro pita penalti, agora estaría dicindo, pois sí é penalti. Modesto. Pero penalti de que? Muñoz, tires penalti. Mareo que lle dou a este chaval, non sei. Mareo de Calderé. O que sí é certo é que xa falando a entrada anterior de Calderé é terrible, terrible. O que non entendo eu é que, bueno, un xogador da súa categoría, sí, que realmente, bueno, pues, hai reconocer que pues, é penalti, o árbitro pues, non o viu, pero que despois non pode insultar gravemente o árbitro como fixo. Pero que eu creo que aí sería os dous equipos independientes, justo. É dicir, tives un Lugo tranquilo, o sea, un Lugo como era no vestuario. É dicir, podenche contar o que facían estos. Estaba máis obrigado. O sea, ali o único que decíamos era respetar un poquinho, pois, cada un, pois sabe que cada un ten a súa mística vestíndose, a que rompe este, Caroliño. Pero
unha vez que se respetaba iso, ti non notabas nunca o que ves aquí, por exemplo, nos equipos que competían contra nos, fora de sitio, fora de lugar. Que eran especialistas en crear tensión Eu nos creo que equipos foi tamén contrarios. un pouco fruto da desesperación, da impotencia de ver que van por detrás. Imos volver que acaba o primeiro tempo e imos escoitar algún dos protagonistas. 1-0. ¿Cómo se vio desde su banquillo la jugada de Calderén? Clarísima, es un penalti, clarísimo, pero es que aún en la hipotética suposición de que no sea penalti es un encontronazo. Por lo tanto, jamás puede pitar que se ha tirado provocando la jugada, jamás, en la vida. Lo que es indignante es de que te juegues toda una temporada con un señor así. Eso es indignante, vamos, no puede ser, jamás en la vida. Es que precisamente Calderén es una de las bazas fuertes que tiene su equipo para el centro del campo. Es que además es un hombre tan honrado que es incapaz de hacer una cosa de estas, que le enseñe tarjeta ahí. Mira, ha habido una jugada anterior ahí que no le ha enseñado tarjeta al jugador del Lugo. La misma entrada le enseña tarjeta al jugador nuestro. Vale, estamos correctos, pero que enseñe también tarjeta ahí. Es una tarjeta, es una entrada de tarjeta que se le señala, pero la segunda es inconcebible, vamos, inconcebible. Bueno, isto era o que decía o adestrador do San Andreu, Gonzalo, bueno, claro, enfadado con esa decisión do colegiado. Non hai máis. Pero eu creo que nos, aparte de todas as virtudes que podía ter o equipo, Carolo dice salía a divertirse, e que ti non notabas en ningún partido no vestuario, que normalmente a xente ten esa... Ti non notabas nada. Xulio, éramos cómplices, ti e eu. Alguna vez que ti vi esa tensión xa me viñas buscar para quitala un pouquiño. E si é verdad que... Claro, en ese sentido hai que falar. Aquí Julio era un adestrador que é o que dice él, nunca lle vías esa preocupación, nunca lle vías nervioso, porque eso transmites. Aunque parece que non, si o entrenador... Unha frase que dicía antes, Xulio, claro, que erades todos, vivíades prácticamente todos de outras cousas que non eran o fútbol, e iso vos permitía, mellor, ter menos presión. E que, sobre todo, hai unha cousa que o entrenador nos equipos ten que ter claro, é dicir, unha cousa é o rendimiento, que é o que tens que pelear ti, para que a xente rinda ao seu máximo nivel. Porque ti o que non controlas son os resultados, entendes? Si é maior... Eu recordo unha anécdota que non foi deste partido, que estabas tú de adestrador, e celebramos o fin de ano tocounos o fin de ano, celebramos Lugo, tiñamos que xogar en Ourense, cenamos todos xuntos, fomos tomar as copas a Lugo e fomos a Ourense, ganamos 0-2, que non acollían nin camado. Sí, con normalidade, é dicir, algo de grupo, ese tipo de cousas, eso é o fundamental para min, traballo, vamos a ver, traballo, unidade. Os personalismos e as metas individuales a min molestan-me moito, moitísimo. De feito, mira ti, en segunda traen un xogador, eu renovei a única condición de non traer xente que cobrara máis do que cobraban a xente que ascenderon ao Lugo, e trouxeron a un tío, vale. Pois eu xa non era Julio. Xa era distinto. Pois non. Entón hai cousas... que este equipo é unha trayectoria non é de un partido, leva 2 anos, levaba 2 anos xuntos, éramos amigos. Ahora hai que lembrar que a temporada anterior a fase de ascenso non saíra ben, pero bueno, o equipo estivo aí. Pero que mira con que pelexamos, prácticamente o equipo era o mismo, non? Digo, de nomes, éramos os mismos. Non, o ano anterior era o Barcelona de Guardiola. Non, me refiero ao plantelo. Non, pero digo que a Liga xogamos, foi exigente. E unha cousa, que estábamos no descanso do partido, agora enseguida vemos a segunda parte. Claro, de momento o Elxe Extremadura estaba empatado a 0, así agora mesmo estaba o Lugo ascendido. Pero claro, había que confiar en que o Elxe botara unha mano. Había confianza só no que fixera o Elxe ou había algo máis? E non sabías como iba. O que? Eu xo xuro que non sabía como iba. Te lo juro. Non recordo de que preguntáramos ni nada. Te lo juro, o sea, somos un equipo atípico, de verdad. O sea, esa normalidad que che conta, que che están contando. Cerca do final descubreuse de que... Sí, creo que Modesto ao final preguntou, como que do Extremadura? Por si acaso. Pero era porque tiña que viaxar. Bueno, pues imos continuar con esa segunda metade do partido, unha segunda metade que comezaba dun xeito tamén espectacular e que hai que ver. Hai trocos, expulsos dous con xustos. O árbitro que asubiu ao comezo do partido, por lo tanto, señores, imos a desechar
estes últimos 45, 46, 47, que para pausa. De sorte o equipo local, atención, primeiro ataque do conxunto catalán, e gol. Gol do San Andreu, na máis poñerse en xogo a pelota. A xogada pola dereita de Rueda, dicíamolo antes. Aí teñen os berros no banquiño. A xogada de Rueda, que taconazo, que non... Aí teñen vostedes a repetición. Aí teñen o taconazo de Alex. E ainda que tirou Rueda con certa dificultade, ainda non se cumprira nin os 30 segundos. Na máis poñe a pelota en marcha. Bueno, a mellor calquera outro equipo acusaría moito este golpe, non? Volver dos vestiarios, tiña desvantaxe, e xa non. Hai que empezar de novo. Sí, o que falábamos antes, non? Un equipo que traballar, traballo, estábamos moi acostumbrados a sufrir, xa nos podían crear 20 ocasións que nos íbamos a seguir igual a mesma traxectoria de traballar e intentar marcar gol. Iso si, o míster estaba lamentándose da xogada, presionamos mal, non estábamos ben... No, aí, vamos a ver, é raro porque... Erro de concentración? No, que va. Colocación. É que é dificilísimo porque, repito, estas cousas eles facíanas dormidos. O sea, digo, eles os xogadores do Lugo. O problema é cando un tío xa rompe o rollo, pois xa desencadena todo. Sí, hai errores en cadena. Vai todo en cadena. Claro, vai todo en cadena. Porque estábamos bastante automatizados. De todos os xeitos, bueno, o encontro continuaba co Lugo en superioridade numérica despois desa expulsión de Calderé, e bueno, tampouco é que iban a pasar moitos minutos en que o equipo lugués fose por diante no marcador. Volvemos. Este plancha de Puncho. O árbitro a tomar posicións e atención ao lanzamento. Minuto 7 e 15 segundos. O Lugo prácticamente dentro da área. Alobay, remate de cabeza, gol! Marcou Albite, marcou o capitán. Aí teñen a Xulio Díaz recibindo os abrazos dos xogadores de moitos aficionados. E os xogadores do Lugo, minuto 7 e medio, segundo tanto do Clube Deportivo Lugo. Pois aí están esas repeticións, dicía o adestrador Xulio Díaz, que nunca vira Albite con eses xestos tan desatados, non tan fora do sí. Para nada, ni me había fixado, fíxate tú. A verdad que hai que reconocer que eles tamén no marcaje desa falta... No, Albite, non te quites méritos. O terceiro gol de Albite na fase de ascenso, tampouco que fose unha cousa máis habitual. Sí, bueno, tuven a suerte. A barra secreta que tiña Xulio para esa fase de ascenso. Efectivamente, eu creo que os últimos 3 partidos de Liga descansei, porque me expulsaron. Pero si ti descansaba sempre. O árbitro contra o Salamanca, e as últimas jornadas expulsaron. Sí. E tuve en 3 jornadas descansei. Entre chegaches pletórico. E cheguei pletórico. Modesto, agora a cousa, bueno, pues xa estaba outra vez en vantaxe, pero había que aguantar moitos minutos. Era moito. Eles eran vos, pasa que nós éramos un equipo moi difícil de meter nas mans. Falábamos antes que nesa tempada meteron uns 24 goles. É imposible encontrar equipos que lle metan 24 goles durante toda a temporada. Perfecto, segundo pasaban os minutos, claro, Lugo tiña máis preto ese soño do ascenso, pero claro, normalmente aumentaba o nervio e a tensión. Eu só me lembro moi ben de que cada medio minuto miraba o reloxo, é dicir, é que o tempo non corría. O principal para min, os espectadores, estaban moi contentos, sí, pero cada vez que se aproximaba o equipo catalán contiñan a respiración, era canto falta, canto queda. Ese foi o máis importante prácticamente toda a segunda parte. Sí, pero como nos viñamos de alá, e alá sí que era chover, como hoxe. Pois aquí non chovía tanto, porque realmente eles podían ter a posesión, pero tiñanos en sitios onde non estaban que de feito estamos a ver como o Lugo continuaba buscando máis goles. E tendo control moito tempo do partido. Sí, pero eu non recordo, de verdad que non recordo nin ver, nin recordar o partido que falamos de San Andreu, pero que nos pasaban na miña época xa non de ocasión, senón que víamos como motos, pasaban como motos, e isto non somos nós, eu dicía, isto non somos nós, que pasa aquí? Si é certo que o partido dali foi algo exagerado. Do que eu, bueno,
con moita suerte. En todos os sentidos. Moita sorte. Bueno, o que sí continuaba no partido é ese enfado dos xogadores do San Andreu que víamos aí, que supoño que iso tampouco axudaba a un equipo que ten que estar centrado nunha labor futbolística a superar a outro equipo, non? Nun terreno de xogo iso tamén se nota. Sí, eu penso que, bueno, ahora el como entrenador tamén é algo que se ten que traballar tamén, é dicir, as situacións que se poden dar cando tes non un árbitro en contra, senón que che unha decisión que ti pensas que foi decisións en contra, pois xa pasou, tes que concentrarte en seguir xogando e facer o fútbol que tes, porque se empezamos co árbitro descentraste a Dios moi bueno. En esta segunda parte houve unha nota que sí me gustou moito, e me gusta hoxe na actualidade velo a través de calquera partido que vai a haber, pero que naquele entón, gañando 2-1, faltaban 15 minutos, 20 minutos, e non vin en ningún momento que os xogadores de Lugo no quite dunha falta, non saque de banda, a perda clásica de tempo. Jamás. Eso non hubo. Na vida era un equipo dos que realmente, de verdad, lo digo, los equipos donde ti te sientes a gusto, donde realmente ti ves esa unión que non é ficticia, eso é moi difícil de conseguir. E iso é porque teñen unha calidad humana a xente que é impresionante. Están centrados no partido, están ao seu e punto. Unha plantilla de 20 tíos, de 20 personas, dos cuales estaba o hermano de Mandiá, que tiña... Mira, estamos a ver unha agresión, por certo, moi clara. Manolo. Que non viu o colexiado do partido. Manolo, eu creo que non estaba na... Manolo estuvera con nós, pero eu creo que non estaba... Pero estuvo no playoff, porque non tiñamos xente. Acorda que tuvo un incidente na cena. Hubo un incidente na cena, non? Sí, te acordas, por culpa deles? Estaba Manolo e outro rapaz do barco, da rúa. Temes. Claro. Pero iso fora cando se quixera construir o filial que era o Castro Verde, que querían Mira, eres conscientes neste momento da importancia do que se estaba a conseguir ou de que estabas a piques de conseguir? Eu creo que realmente, se digo a verdade, no, eu creo que a entidade, o club en sí tampouco, porque realmente ascendemos e tomouse con naturalidade. Ese ano creo que está o Breogán na CB. Imos volver momentariamente para ver unha ocasión moi clara, creo que de algún protagonista de por aí. Os outros sí, buscando remate. Atención ao lanzamento, moi pasado. Ainda sigo perigo, Carolo, que non pode tirar. A pelota que chega atrás, lanzamento, outro rexeitamento na defensa. E finalmente hai fora de xogo. Estaban Carolo e Mai José por detrás da defensa do San Andreu, que sae con unha velocidade. Que pasou con ese balón, Carolo? Eu penso que hai un terreno de xogo... Sí. Ahora que antes. Non, bueno, agora é unha alfombra. O campo non está... Agora calquera xoga ao fútbol, non hai que xogar en todo. Non, foi xogadas desde sempre. Si é certo que sempre se rían de mí, pero sempre me viñan a abrazar. Carolo, a partir do minuto 60, os xogadores van para baixo e Carolo iba para arriba. Bueno, así sigue xogando na actualidade. Eso sí, non había xogador que fixera máis kilómetros que eu. E que traballara tanto defensivamente. Sí. Era normal que logo, encarando o porteiro, ás veces... Claro, as pulsacións. Algunas veces. A anécdota de Carol era, decía, cando, por exemplo, en San Andreu, o baño que nos deron, decía, Julio, cando nos toca masaje, porque o baño se levamos. Eso foi a vivir de Extremadura. Sí. Chegáramos a mañán temprano de Extremadura, pois acababa o partido ás 12, viñámonos para cá, chegamos aquí, mister, imos para casa que o baño xa non lo deron. Non facía falta. Pero bueno, a todo isto, seguían pasando os minutos, seguía un empate a 0 entre o Elxe e o Extremadura. Eu vou creer isto que decides de que non nin siquiera estabades pendientes do que pasaba nese partido, aínda que era vital. Estaba semana na bancada, sí. Claro, na bancada supoño que sí. Porque se o Extremadura gañaba o partido, eran os extremeños os que ascendían. Entón, claro, aí non estaba nada conseguido ata saber que pasaba ao final dos partidos, non? Perfecto, ti supoño que sí que vivirías iso. Eu estaba moi atento ás indicacións que me daba desde abaixo o Tino Varela, porque xa tiñamos a contraseña de se ele non podía entrar naquele momento enterado para non decilo, pero que sí me daba unha seña de que había novedades. Bueno, pois estamos moi preto de saber como acababa ese partido entre o Elxe e o Extremadura, que tan importante era para o que estaba acontecendo tamén no Anxo Carro. Era vital. Se nota que estaban nerviosísimos. Entraba Tejada, pero partiendo de situación antirreglamentaria. Pelota dentro da área,
Lanzamento final de Hans. Atención porque aquí non hai que terminar o partido. Non hai que terminar o partido, señores. Pero aí teñen a Ledicio o Elche. Acaba de marcar o Elche. Agora sí, agora é certo. É a victoria do Elche xunto coa victoria do Lugo e o pouco tempo que resta. Aquí no Anxo Carro prácticamente certifican o ascenso do Lugo. 43 e medio. Marcou o Elche. Martínez Valero. Elche 1, Extremadura 0. Julio, está todo feito. Os nervios non deixan capaz de falar. O adestrador do Lugo poida falar prácticamente as ordes aos seus xogadores. Tenas que dar porcinas, xa que non lle saen as palabras da súa gorxa. Atención a Carolo, posición correcta, sai o porteiro. Non pasou nada, quedou Carolo Chan tamén mancado o porteiro Abadal. Bótanse cara adiante todos os xogadores do San Andreu. Atención porque unha xogada desgraciada. Atención a este home que erro, a pelota vai. Saiu. Non digo nada, señores. Vexan aí a Azcona. Pensei, vin a pelota dentro. Vin a pelota dentro. Vaya ocasión esta de Azcona. Miramos aí outra vez a repetición. Isto puido cambiar a historia, Isto puido cambiar a historia. Xulio, dicías ti que unha vez que acababa ese partido entre Elche e Extremadura, que decía perfecto que había un gol, non? Que acababa o partido, entre a confusión de todo. Xulio, ti decías, home, agora sí que fixeche desboa, que agora imos subir. E decíaste, eu non sei se iso lle conviña a entidade, o Clube Deportivo. Para mí non. Por que? Non estaba preparado o equipo. Non estaba preparado. O equipo non. O clube, a entidade. O clube, a entidade. Non estaba preparado. O Breogán era moi forte naquele entón. Nos para conseguir arrastrar xente víamos os negros, entendes? Eu creo que foi bueno, estar nun momento xusto, malo. Queredes ver como acaba? Queredes ver como acaba o partido. Logo seguimos. Domínguez, o árbitro aí o teñe, levanta as mans. Acabou o Lugo en segunda división. Señores, esto é inenarrable. Aí teñen vostedes a policía que protexe a entrada cara aos vestuarios do trío arbitral. Xulio, algo inenarrable. Bueno, hemos conseguido algo histórico e vamos a celebrarlo. Podes dicir misión cumplida? Bueno, claro, por suposto, cando se acada o máis importante, que é un ascenso, desde logo, estas cousas pouco se fan, poucas veces se fan. Non dá pena deixar agora un clube en segunda división despois do traballo que costou levalo ela? Bueno, hombre, pero de todas maneiras vamos a celebrar este éxito e ver o que pasa. Enhorabuena, disfrutar o ascenso. Gracias. Ben, pois no campo, como ven vostedes, xa as nosas cámaras aí prácticamente imposible entrar. Tino Varela, se tes algún protagonista, algún xogador aí que me imagino que será prácticamente imposible falar con ele. Prácticamente imposible meterse no medio desta barabunta, xa que os propios xogadores tanto andan, eles mesmos están tratando de fuxir cara ao vestuario porque non poden aturar estas mostras de alegría da afección do Lugo que enche agora mesmo o Anxo Carro. Pois ben, estes afeccionados aí teñen tamén as felicitacións no palco presidencial. Agora sí, adiante Tino Varela. Estamos intentando falar con Carolo, que está recibindo as felicitacións da afición, un dos homes máis queridos aquí en Lugo. Carolo, que significa este ascenso? Este é demasiado, non teño que dicir xa. Gracias, Carolo. Prácticamente é imposible poder sacar ou manter unha conversa seguida con calquera dos protagonistas de hoxe, xa que os afeccionados non permiten que ninguén se achegue e intente falar cos xogadores. Carolo, profundas declaracións esas que realizabas ao final do partido. notabas aquí. Estabas como para reflexionar e como para facer aí un speech. A verdade que non pudera falar extrañou a mí tamén agora, non? Mira, a situación era de alegría realmente. Mira, pásanos moitísimo cada vez que facemos un enxogo histórico que os protagonistas veñen
mesmo se emocionan vendo as imaxes. Penso que vos está a pasar a vosotros. Pero estades a dicir, anda, mira quen está aí, está este, está outro. Cousas que non lembrabades e que son realmente curiosas. Lembrome desta imaxen de Carolo subido, vamos. Aí, na celebración aparece meu pai, por exemplo. Sí, claro. Bueno, moitos persoeiros daqueles anos que víamos tamén no palco, bueno, en fin, moitas cousas, non? Que se lembra, que vendo as imaxes dices, pues, máis emocionante ainda. A ver, logo daquela era un equipo humilde. Non era o equipo que está ahora, non? Pero era un equipo humilde, nos éramos amigos, unha trayectoria de 2 anos, para nos ascender foi unha alegría inmensa, non? Pero sobre todo por amigos, porque éramos amigos, somos amigos, claro. Entonces... Sí, porque eu sei que seguís xuntándoos para cear de cando en vez e todo. Iso fala do que era un grupo tan unido como ese. Pero sí, además que había personaxes como de Julio, él mismo como entrenador, pues, era como ir a misa, ou seguíalo ou estabas perdido. Era como unha religión. Pero ti viches o que dixo no libro Ibrahimovic de Guardiola, o da seta? É que iso ten que ser así. Ti deixa facer a eliminación no vestuario, ti sabrás o que sale. É unha ventaxa grande que había é que a maioría dos xogadores xa conocíanos a Julio de outros anos. Entonces, sabíanos a súa filosofía, todo o seu método, porque a veces non crees tú que era fácil aguantar. Os novos que viñan era... Non sei de que me estás a falar, pero vamos. Alvite tiña gana de decir, empezaches, vamos a seguir logo. Mira, en medio de toda esta alegría, bueno, claro, os feitos curiosos que se producían ao final, vos lembrades esa patada que lle dá Puncho a Japón-Sevilla? Eu da patada sí que me acordo do agresión que hai dentro do vestuario. Eu tampouco. Eu entero ahora. Da patada sí. Non, que eu que houbera follón sí, pero non estou. Pero de eso en concreto non. Pois sí que se viu no seu día, bueno, foi esa agresión que sufriu o árbitro do partido con Puncho, que é un dos xogadores do San Andreu e que aparece por aí para darlle esa patada. Aparece por un lateral, aí está. Mira o colexado para ali a ver quen foi, Lamentable. Moi lamentable, porque iso sí que unha cousa que ti estes enfadado, pero iso xa. De feito non hai máis que ver como se tomaron todo o segundo tempo do partido, porque realizaron entradas que para min é bastante curioso que o San Andreu acabara con 10 sobre o campo e non con menos xogador. Estaban demasiado excitados, moi nerviosos. Esta patada que se ve, pois poucas veces vemos unha agresión. Eu creo que era a persona. Eles, como Español, ese ano, eu non me lembro ben, pero me parece que subía ou se non subía, pois... Eu creo que isto era cuestión política. Sí, porque de feito estaba repasando que pasou esa temporada, 4 equipos cataláns chegaban con opcións de ascender entre segunda B e terceira, non ascendeu ningún. Na última xornada, curiosísimo. De aí podes explicar un pouco esa sobreexcitación, o que non ten justificación nin esa patada que lle daba Puncho colexiado, nin o que pasaba despois nos vestiarios con Calderé, e sobre todo con esa veteranía que ten e como se puso, pois aí co policía, como vimos ver, con esas imaxes tan lamentables. Bueno, vemos como no túnel de vestiarios os xogadores intentaban acceder ao vestiario do colexiado, despois, pois con esas imaxes tan lamentables aí Calderé que intentaban pararlo, pero era prácticamente como que estaba fora de sí absolutamente. Incluso aí unha barbaridade, que por moito que esteas frustrado que iso non se chegar a iso. Pero que isto foi unha liguilla, non? Claro. Que isto foi unha liguilla, non foi unha eliminatoria. Pois sabedes a sorte que tivo Calderé, que neste caso o policía pois foi comprensivo o que lle fixo Calderé. Se non escoitamos. Al proteger al árbitro se ve que al perder un encuentro es lo que pasó, ¿no? Pero no trasciende. Veo que es una cosa lógica de nervios, no hay un ascenso, pero por mi parte no hay denuncia. Es una cosa lo encuentro muy normal, los nervios muy alterados por parte de ellos y o que hay una agresión no merece la pena. Ustedes denuncian agresiones de los jugadores del Sant Andreu, ellos también han denunciado agresiones por parte de la policía. De clubs, eso ya no es cosa mía, es cosa entre clubs que a mí no me va ni me viene. No, pero digo que han denunciado también agresiones de la policía a los jugadores. No creo, porque la agresión no hubo nosotros. Lo único fue una escolta de árbitro, que lo trajimos hasta aquí, donde tiraron una piedra. Yo fui agredido, pero se ve que es una cosa de nervios que no procede. O sea, no procede a hacer la denuncia. Es una cosa que hay que dejarlo entre compañeros y clubs y que siga todo para bien. Vale. Tivo sorte Calderé, porque unha agresión a un policía nacional pode levar consigo
pero unha boa pena. Tanto a actitud de Calderé como a de Puncho que non ten sentido. E todo isto, como decía, por un penalti non pitado. Porque por un penalti non pitado tampouco. Bueno, pero había, en efecto, volvemos ao apartado que comentabas antes, de que había moito interese en que o equipo conseguira o ascenso, como ainda despois, ao cabo de uns días, reclamaron a Federación Española de Fútbol que a partir que se cortara ese partido no minuto 20, que se reconocera que non habría expulsión a Calderé, que se reanudara o encontro. A Cosa que non reclamación procedeu. sen ningún sentido por parte do San Andreu. Bueno, pero fixeron, vamos. Imos con outras imaxes dos vestiarios. Bueno, antes a verdade que se traballaba moitísimo mellor polo que respecta ás televisións e os jornalistas. E incluso podemos coller imaxes como esta do remate do partido. Mira, o colexiado redactando o acta. Son imaxes do vestiario do árbitro, que por certo tiña esa ventá rota polos golpes propinados polos xogadores, polos membros da expedición do San Andreu. E aí estaba, bueno, pois o colexiado redactando esa acta cos seus asistentes e, bueno, pois esas imaxes que podíamos coller aí no Anxo Carro. E como saían, mira. Y el de Bigote lo mismo, riéndose de nosotros, sin vergüenza. Esto no es así. Nos han reído a la cara y nos han robado. Me cago en la leche. Nos hemos salido de nuestras casillas, lo reconocemos, pero es que la verdad que jueguen con nosotros de esta forma y con nuestro futuro de una forma además deliberada, es que para mí es inconcebible. O sea, el dinero que compren a una persona humana, vamos, bueno, no entra en mi cabeza y como no lo entiendo, pues yo personalmente he sido uno de los más alterados y sigo alterado, y la verdad que a este señor no te voy a decir que le voy a hacer nada porque no le voy a hacer nada, pero es que vamos, es que no sé qué decir. Bueno, pois para non saber que decir se dixo bastante. Como estaban os xogadores do San Andreu ao final do partido. Bueno, temos aquí, mentres estábamos a ver, bueno, todo o que pasaba con estas actitudes dos xogadores do San Andrés, bueno, a camiseta, quen a trouxo esta camiseta? Esta é a miña. Modesto. É a túa? Daquel partido? Daquel partido. Exactamente daquel partido. Guardaches o que é esa camiseta? É a vintage. A vintage, a original. A original do día do ascenso. Do que foi aquel ascenso que hai que lembrar que é histórico porque foi o primeiro ascenso do Lugo a segunda división. Non é que fose algo habitual. Non, estamos a falar da primeira vez que o Lugo conseguía chegar a esa categoría de plata. E, bueno, vemos aquí a camiseta e mentres pasaba todo iso no túnel de vestiarios cos xogadores do San Andrés que facían os do Clube Deportivo Lugo totalmente allos a todo isto, pois, lógicamente, celebrar como se merecía no interior do vestiario este ascenso. Ese sí que son momentos que se lembran sempre, ¿no? Sí. Este tipo de festas, ou non? Iso queda así, recuerdo pa vida, eso é algo que imborrable. Eu falando algunha vez con algún adestrador moi exitoso que incluso despois conseguiu títulos, decía que é sempre imborrable. O que é imborrable son os ascensos de categoría. Non sei se estades de acordo. Sí, queda un marcado de por vida, vamos. Lembrome deste día como un día enormemente feliz, mas está José Ángel, Monti, tan amigos, unha inmensidade de felicidade. E todo o que vivimos despois. Despois, que tamén iso é jodido. Además que era 2 anos, non era só o partido, eran 2 anos. No, hombre, no. É dicir, o que pasa é que non podes falar. E non podes falar deste partido porque son moito máis grandes os xogadores do que vos pensades, do que aí se demostra. Se che digo que lle costou cartos, que me dices? Cuéntanos iso. Non o podes contar? Cartos, non costou. Depois houve algún desencuentro pola prima. A ver, pasaron moitos anos. Isto xa non vai a... Vamos a ver. Venga, Xulio, que non te vas quedar sen... Vamos a ver, en San Andrés, remata o partido, poderon meter 5. Sí. Vale, pero non meteron ningún. Meteron un, pero vos... Quedaron un, igual, o sea, igual de puntos. Termina o partido, me chama Roberto, o delegado, que me quería ver Gaspar. Joan Gaspar, que daquela estaba no San Andreu, era o presidente e o vicepresidente do Barcelona. Que el xa mandara 5 millóns de pesetas, que antes eran pesetas, naquela época, a Elche, e que todos que nós tiñamos que mandar, nós, vai que tes o delegado. Bueno, a cuestión é que eso seguiu. Porque, claro, ese diñeiro mandábase para que o Elche... No Lugo, pois, os jerarcas estaban fora do país,
O que pasa que o día do partido, Modesto máis eu chamando por teléfono, bueno, chamámonos por teléfono, por iso non fixo quencemento, e iso a veces a xente yo explicas, yo dices, e sería moito máis grande o que fixeron esta xente, estes xogadores. Cuestión de pasta, pois nós tuvamos que poñer os cartos para que o Elxe pelexara o seu partido ante o Extremadura, para que o Extremadura non ganara ali. Claro. Pero non para pagarlle o Elxe unha prima ao Elxe, digamos. Evidentemente. Porque isto hai que aclararlo porque é moi diferente. É moi diferente pagar unha prima por gañar que por outra cousa. Pero eso enaltece moito máis a estes xogadores, a estos e os que non viñeron aquí. Xogadores daquel Clube Deportivo Lugo que puxeron cartos da súa prima para que o Elxe pelexara ante o Extremadura. Eso é. Iso é un amor aos cores moi pouco. E algo máis que amor aos cores. Eu creo que é unha calidad da plantilla que estuvo ali, bueno, que Lugo xamais, pois así son. Mira, para que vexes a calidade, eu contelle unha cousa entre Carolo e eu. Viñemos do Arousa ao Lugo, 3 xogadores, Javi, Carolo e eu. Entonces truxonos Félix ao Lugo. Entonces eu estaba negociando co Lugo e faltaban, non me acordo, 1.000 euros ou así. Eu dai non subía, e Félix como era, dai non baixaba. Ti cabezón, non? Pero peor, de Félix ainda máis. E o que pasou foi que Carolo ofreceuse a poñer a pasta que faltaba para que eu fora con él. Pero bueno, pero eso non pasa... Sobradas os cartos. No, que sobrara. No, que va. É algo moi íntimo, é dicir, nós estábamos chavaliños, viñamos do Arousa, das categorías inferiores de toda Galicia, e claro, é o gran salto ao Lugo. Entonces él... Estas historias, pero son para contar. Pero imagínate que vayas a fichar por un equipo e un compañeiro e poño que faga falta para que xogue comigo. Decidimos na revalorización. No, na túa... Na túa renovación. Eu non quixen seguir. Claro, sí, porque de feito había unha pregunta do meu compañeiro Tino Varela que dicía, Xulio, é unha pena que ahora deixes... Sí, pero vamos a ver. Porque xa sabía de antes, que non iba a continuar. Hubo unha cena e na cena, pois, eu sempre poñía 3 ou 4 capitáns. Sí. Porque cada un na súa materia, pois, vale. E entón había uns rapaces que eran Manolo Mandiá e como se chamaba outro? O Temes este, que estaba no equipo filial e como non tiñemos xente suficiente, pois que se quedaron durante o mes que duraba o playoff e polo menos que lle pagaban a manutención e o piso. E bueno, terminou a liguilla porque foi o día da cena, bueno, é que non lle habían pagado nin unha cousa nin outra. Entón, os capitáns saliron ali en defensa dos rapaces esos. Era un grupo excepcional, bueno, claro, por eso te digo que é que isto que ves aí no partido, eso non é nada. Ten moitas explicacións, evidentemente. Non é nada. Eu me quito no medio e non me enteraba de nada. E ti non te enterabas, ti que estabas narrando o partido. Isto non me enteraba de nada. Existe unha auténtica maravilla, estos son valores do fútbol. Para min, e además estou descubrindo, confeso, isto en concreto estou descubrindo agora, estou absolutamente encantado. Vimos a recepción no Concello, que foi a continuación da festa por este ascenso do Lugo. Queremos ver tamén unha anécdota máis que se producía 6 meses despois do ascenso. Esa temporada o Lugo subiu a segunda división. Noutro dos grupos de liguiña subiu tamén o Vilarreal. E miren onde está o Vilarreal agora, pelexando por entrar na Champions. Bueno, pois saben vostedes quen arbitrou o partido entre o Lugo e o Vilarreal desa temporada seguinte? Japón-Sevilla. E así foi recibido no xocar. Aplausos para o árbitro daquel partido. Unha anécdota curiosa máis para a temporada seguinte, non? Sí, bueno, a xente, pois... Hai sentido do humor, hombre. Sí. Nese momento, pois... Decía Carolo antes que agora que se dedica de cando empeza a arbitrar partidos que é moi complicado, non? Sí, a verdade que sí. Moi difícil. Sí. Eu que falaba eu que moitas veces o que aprendi como árbitro en referencia cando era xogador moi amplio. E si é certo que somos personas
habrá quen sexa boa persoa, mala persoa, pero somos árbitros, somos xogadores, cada un ten as súas virtudes, os defectos. O que sí sempre entendo e sempre direi que un árbitro é raro que vai con intención de... É moi complicado. O que pasa que por circunstancias do que vai pasando, pois sí que van sucedendo cousas. E cantas veces me equivoquei e digo... Claro. En calquera caso non nos quedemos con esa anécdota do colexiado, quedámonos con esa fazaña do Clube Deportivo Lugo. Bueno, temos que contar unha anécdota, o gol claro que falla un Xulio. Para acabar, que xa estamos aí, pero bueno, a ver. Estábamos nos adestramentos, bueno, parte da presión que nós non tiñamos o domingo é que xa estábamos acostumbrados á semana con Xulio. Correcto. Eso era unha factor. Sí. Mira, me permite un inciso. Digo porque ahora, vamos a ver, ahora co método global e todas esas historias, é dicir, o fútbol moderno, os métodos modernos, pois din que hai que facer os entrenamentos o máis parecidos aos partidos, non? Entonces, eu sempre digo, hai cousas que é imposible. Que impresiona é o público. Hai cosas que non se poden adestrar como nos partidos. Evidentemente, nin vas ter un megáfono. Ni unha tanda de penaltis, ni nada parecido. Eu, por exemplo, nos entrenamentos como nos penaltis, eu dicía, a que non metes, a que non o tiras, a que non seguirá, a papapón. Entón, sempre presionando a xente, precisamente, o sea, porque era o que lles podía ocurrir o domingo. Claro. Tocando as narices, que sei. Evidentemente. Bueno, pues rematamos co córner, entón estábamos ensaiando uns córners, sacámoslo, non salía como el quería, debaixo dos paus, un gol clarísimo para marcar, pegoulle un pelotazo a balón ao largueiro. O largueiro horrible, non? O largueiro, pegou no largueiro, é que é máis imposible. Pero claro, nese momento, si é verdad que tuñe que recordar ao día seguinte. Xulio, o gol que fallaches onte, se o fallo eu mata. Porque no momento tampouco me atreví a decirle nada. Na mellor que non. Había un respeto. No. Mira, eles me podían chamar a min o mismo que estaba a decir. Non salí, non había estatus. Jerarquías. No, para nada. No, sí, eu creo que esa é a realidad. En ningún momento factor. Bueno, pois estivemos encantados aquí de vivir con vos este ascenso histórico do Lugo. Carlos, moitas grazas. Albite o goleador suspeitado desa fase. Moitas gracias. Grazas pola vosa presencia. Don Xolio Díaz, o Gracias. técnico, valedor daquela fazaña. Modesto tamén unha peza chave daquel partido. E don Perfecto Sanjeo, o narrador e o que levou a todos os espectadores galegos aquel ascenso do Lugo. Pois encantado, xa me gustaría repetilo. Ahora, xogando en veteranos. En veteranos. E grazas tamén a todos vostedes pola atención, e agardando, como sempre, que disfrutarades con este En Xogo Histórico. Grazas. Ataque, prepara tiro, lanzamiento, gol. Lanzamiento de Jorge, La segunda es inconcebible, vamos, inconcebible. Dentro del área, a lo más, remate de cabeza, gol. Y la verdad que a este señor, no te voy a decir que le voy a hacer nada porque no le voy a hacer nada, pero es que vamos.